Bos días a todos e a todas. Ante todo, bueno, pedir disculpas por este pequeno retraso debido a problemas polo tema do vídeo. Imos a dar comezo ao pleno extraordinario do 15 de xaneiro de 2026, sendo as 10, non, que hora é? As 10:20. Hai un único punto na orde do día, que é a participación no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal post-adicional 1/2026 da Deputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. Ten a palabra a señora concelleira de Servicios Sociais. Bo día, pois como ben dixo o alcalde, temos un único punto que consiste na participación do que coñecemos co post social financiado pola Diputación de Coruña. A proposta do Goberno é para financiar, someter a financiamento o que son tres programas sociais. Programas que teñen a ver co que son os coidados, cun obxectivo concreto como pode ser a alimentación ou o recurso habitacional, pero que sí que son programas moi transversais porque tamén sirven de apoio para outros que teñen a ver como pode ser con adicións, desintoxicacións, con adaptacións e resolución de conflitos ou incluso con como ben sabedes, é un programa que nos sirve maioritariamente de apoio a persoas que están dentro do que é a dependencia e consiste no servicio diario de comida a domicilio que chamamos liña quente. Se chama liña quente porque é comida que se prepara e se sirve no mesmo día. Aínda que o obxectivo é facilitar o que pode ser o coidado, o que respecta a alimentación, pois tamén nos sirve para, por exemplo, comprobar que non haxa incidencias, porque non é a primeira vez que somos avisados de que non hai recollida de alimentos e temos que actuar en un domicilio concreto. Neste programa ten unha previsión de gasto de 34.000 euros. E o último programa é a vivenda de emerxencia social. Nós neste concello contamos con 3 vivendas de emerxencia social, 2 son propiedade municipal, pero unha terceira vivenda que foi a primeira que puxemos en marcha, por certo, é unha vivenda que é alugada. Este é un recurso habitacional temporal. A totalidade de financiamento son de 76.800 euros, dos cales a Diputación financia 64.965, o Concello aporta sobre 4.800 euros e despois tamén temos unha aportación de copago, porque no comedor sobre rodas sí que hai un copago por parte dos usuarios beneficiarios deste servizo. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de DIPS. Sí, bos días. Nada, simplemente anunciar o voto a favor. E nada, bueno, simplemente indicar que este ano a achega municipal incrementa dos 58.000 que eran o ano pasado aos 64.000 deste ano, o sea que, bueno, benvidos sean. Gracias, señora concellera do PSOE. Bos días, nada, tamén vamos a votar a favor e agradecer unha vez máis á Diputación que fan estes plans provinciais, porque a verdade é que son necesarios para os concellos. Señor concelleiro de Nos Pobra. Nos tamén vamos a votar a favor e, bueno, parabenizar tamén a concelleira polo traballo
y por estos programas que se levan posto en marcha estos últimos anos e que, bueno, por desgracia son necesarios na sociedade para acadar esa necesaria equidade social e igualdade social, e agradecer tamén a Diputación que poña estos recursos a disposición dos concellos. Concelleiro do PP. Buenos días, nosotros tamén vamos a votar a favor. Bueno, non sei se alguén máis quer dicir algo máis, se non procedemos á votación. Simplemente dar as grazas a toda a corporación polo voto unánime. Bueno, pois se non hai nada máis que quere intervir, procedemos á votación. Votos a favor? Pois queda aprobado por unanimidade. Moitas grazas e damos por finalizado o pleno.